Hola a todos! Nada, pois como ben sabedes, remata o ano quería desexarvos a todos un bo comezo do ano 2024. Para nós foi un ano de cambios, pero son cambios que van ser positivos, para mellor. Quería dar as gracias, aínda que me vexades aquí neste vídeo soa, hai moita xente detrás que me está apoiando para que o meu soño agora mesmo se faga realidade, que o Centro Talentia, que próximamente abrirá as súas portas. O meu traballo, como sempre, para min xa non é un traballo, é unha vocación. Eu vou a seguir sendo a mesma persoa de sempre, o único que vou a ser libre de decidir e de facer o que eu de verdade quero para os meus alumnos. Así que vos desexo todo o mellor e feliz 2024.